Ola de novo, aquí estamos para facer a nosa segunda sesión de como insertar contidos multimedia na nosa aula virtual e para iso, pois nesta ocasión, en vez de vídeos, vamos a insertar, neste caso, contidos multimedia de tipo presentación, pero o que vamos a facer, en vez de facelo como etiqueta, o faremos, por outro lado, noutro tipo de recurso, neste caso vai ser unha actividade nunha tarefa para os alumnos, é dicir, o que temos é unha tarefa, que sexa, eu lle vou a chamar recetas do país ou pitanzas, e lle poño aquí, pois, que me suban, neste caso, pois, as recetas de tempada. Ben, xa teño a descripción, vale? E xa teño o título da miña actividade. Entón, eu fixo a descripción da tarefa. Neste caso, pois, eu poño subido aquí, pero pode ser calquer outro tipo de recursos, xa veredes. O que quero é que, ademais, aquí dentro teñamos un contido multimedia. Vamos a perdonar, vou utilizar tamén a puntiña roja, os logo aquí que vos ven ben para ir collendo. Ben, por tanto, seguimos. O que vou facer agora é guardar. Vou guardar para ensinárvolo como se fora un alumno. Eu guardo cambios. A continuación vou cambiar rol, collo rol estudante e aquí vería a tarefa que me puxo o profesor e a descripción da tarefa, o que teño que facer nesa tarefa. Ben, repito de novo e agora sí volvo ao meu rol normal. Activo edición novamente. Cando colles rol de alumno para comprobar, despois tens que activar edición novamente. Fixados, aquí teño o vídeo insertado, neste caso no vídeo editorial 1. Logo teño, neste caso, pois os contidos que vou engadir na tarefa, xa veredes. Vou a pitanzas outra vez, a miña tarefa, editar axustes. En editar axustes, o que quero é dotar dun contido multimedia dentro da tarefa, é dicir, fora non o van a ver, pero cando entren a tarefa eles se van a encontrar neste caso, cun contido multimedia. Novamente, editar código HTML, acordados as aspas para insertar ou embeber, vale? Vou neste caso utilizar Genially, que é unha plataforma multimedia que dá un montón de recursos para poder levar a cabo, pois, traballos como este, infografías pero multimedia. Este é un traballo que están facendo, que fixeron os alumnos de galego de primeiro da ESO. Le dou, compartir, posibilidades de compartir, as aspas novamente, repito, compartir, como todos os vosos móviles, as aspas, pode ser normalmente este, copy frame, ou iframe, perdón polo meu inglés. Seguimos, novamente, vou a código HTML e pego Ctrl V ou pegar, vedelo, lle dou a autorizar e xa teño aquí contido. De que para que sirve isto? Pois, por exemplo, eu quero, imaginados, facer unha tarefa cun vídeo e me permite, pois, neste caso, pois, engadir o vídeo ou o recurso que sexa para facerlle preguntas sobre ele, de acordo? Vale. Ben, xa teño listo, lle dou a guardar, incluso guardar cambios en amosar. E esta sería a tarefa. A tarefa, o que teñen que facer, e o recurso co que quero que traballen. Vale? Ben. Pero ademais resulta que eu quero completar esta tarefa, este recurso, con outros recursos máis e maiores. Entón vou outra vez, e así me vale de práctica do que fixemos noutra ocasión. Fixadvos, acordadvos do vídeo, vale? Vamos a facer rapidamente. Teño aquí, tema 2, vou engadir unha etiqueta. E máis, vamos a engadir, na mesma etiqueta vamos a engadir tres contidos, fixadvos. Etiqueta, agregar, xa teño aberto, vale? Vou engadir outro vídeo, neste caso porque estes de Jaime Altozano, que está moi ben para os de música, porque Mozart non usaba si bemol, e dou a compartir. Está tardando, antes me pasou, aquí temos insertar.
create great marketing videos to Copiar. grow your business. De hecho, With incluso promo. podo salir de aquí porque xa o teño copiado. Modo etiqueta, novamente as aspas, control V o pegar, xa teño o vídeo guardado. Pero que ademais quero meter algo máis. Quero poñer pois un presi de biología porque me gustou esta presentación de biología. Prezi biología, Prezi é outra plataforma de contidos digitais, de presentacións. Hai que ter cuidado con ela porque ás veces non era esta que eu quería. Ás veces un se marea co Prezi, pero bueno, realmente hai que recoñecer que hai cousas moi interesantes. Historia, biología, Prezi, que era a que tiña localizado antes, que me gustaba máis. Vale. Historia, biología, aquí está. Creo que era esta. Vale, outra vez. Quero compartir. Bueno, pois, fixados, teño de compartir e teño de insertar en vez vídeo. Copiar. Vou a etiqueta. Repito outra vez o proceso. Pecho. As aspiñas. Copiar. Vou a etiqueta. Novamente aspas. E aquí abaixo, pegar. Xa teño outro recurso. Pero que ademais quero engadir, pois, por exemplo, unha presentación tipo PowerPoint. Me gustou unha presentación que estive traballando na aula, ou incluso as que eu subo a Slideshare, por exemplo, que é outra plataforma na que suben tradicionalmente PowerPoints e presentacións. Ainda que é verdad que, bueno, ahora xa hai cousas moi interesantes que isto. Eu poño ahora Revolución Francesa. E teño aquí Revolución Francesa, esta de clases de historia. Busco onde me poña compartir, neste caso aquí, compartir, insertar. Vedes as aspas outra vez? Insertar. Copiar. Cando non sodes capaz de copiar, xa sabedes, clic dereito, copiar. E novamente, o código HTML, ao final de todo, pegar e actualizar. Listo, a ver como queda. E xa veredes como temos neste caso pois os nosos contidos. Fixados, teño a tarefa, teño etiquetas no tema, unha presentación de PowerPoint, unha presentación multimedia en Prezi e un vídeo. E dentro da tarefa temos, ademais da descripción da tarefa, a presentación, neste caso feita con Jenny. Bueno, pois nada máis, espero que vos sirva de axuda, que vos animedes a enriquecer de recursos os vosos contidos na aula virtual, vale? Nada máis, vémonos